Esta fin de semana os conxuntos do Barbanza na preferente norte non disputarán ningún encontro. Tan só non disputará o domingo a domicilio o encontro aprazado da xornada 17 fronte ao Atlético Montañeros. O Noia será o único equipo da comarca e prácticamente de toda a competición que este fin de semana dispute un encontro na preferente norte. O conxunto dirixido por Iván Carril enfrontarase no partido pertencente á xornada 17 ao Atlético Montañeros equipo que ocupa o 17º posto, tan só un posto por riba do descenso, con 4 puntos de vantaxe sobre estas prazas máis baixas. O Noia, en cambio, chega nun gran estado de forma, con 23 partidos disputados e un total de 12 vitorias, sumando 43 puntos na clasificación e situándose no terceiro posto, a 5 do segundo clasificado, o Fisterra, e podería quedar a Sodou se logra vencer ao Montañeros a domicilio. A competición para todos os conxuntos volverá o domingo 1 de marzo e esta xornada traerá un partido especial para os da comarca, xa que se disputará na alta un dos derbis do Barbanza entre o Puebla e o Noia, no que será seguramente un partido de gran competitividade. O Boiro, en cambio, deberá viaxar a domicilio para enfrontarse ao Ribadeo.